O Executivo boirense segue a dar pasos para avanzar no que será o gran proxecto da legislatura. Vende sacar a licitación a reforma da Casa da Cultura da Cachada, co obxectivo de adxudicar o contrato nos próximos meses e iniciar as obras ao longo deste ano. O proceso de licitación, a tramitación xa vai moi avanzada e próximamente pois xa faremos a adjudicación a unha das empresas participantes e, bueno, a intención deste goberno tan pronto se adjudique a empresa, pois empezar xa a facer unha planificación e a intención deste goberno é que as obras empecen o antes posible, non? Dende o goberno xa temos moito avanzado, xa todo o edificio está a baldeiro, xa levamos meses xa actuando sobre o propio edificio e, bueno, para que unha vez que a empresa empece cos traballos, pois, bueno, non entorpezamos os traballos da propia empresa, non? Esta actuación cun investimento próximo aos 4 millóns de euros suporá unha fonda transformación non só no que respecta ás instalacións, senón tamén á programación cultural a que poderá optar o municipio. Son preto de casi 4 millóns de euros, 3 millóns 800 e pico mil e, bueno, creo que é un proxecto ambicioso e un proxecto acorde á cidade de Boiro e que vai dar cabida, pois, bueno, que podamos non só ter máis público, non? Máis sillas, senón que butacas, senón que tamén podemos albergar todo tipo de iniciativas culturais que neste momento pois estámonos moi limitados, non? En paralelo, o Concello traballa na mellora dos centros sociais das parroquias para chegar a cultura a todo o municipio. As próximas intervencións desenvolveranse en Cures e Cabo de Cruz.